O día 2 temos esa, vai haber unha lista, como sempre fixemos, cos 30 nomes, cos 29 nomes, e vos tacharedes, pois, entre 1 e 21 os que queirades. Non se poden coñer máis de 21, pero entre 1 e 21 os que queirades. E logo estamos cos orzamentos. E a Asociación de Veciños de Mañanca reunida fai propostas e nos fixe unha proposta de varias cousas que hai que levar adiante. E, bueno, vos vou a dar, creo, unha satisfacción a máis de un. Vamos a meter 300.000 euros para empezar as obras do campo de fútbol. A proposta da Asociación de Veciños e das entidades del campo. A Diputación, por exemplo, ten 138 millóns de euros no banco sin poderse usar, mentres as carreteras están feitas unha merda. É increíble. Un país así non pode funcionar. Nos vamos presentar en toda a comarca. E nos vamos presentar en Sada tamén, e nos vamos presentar en Bergondo. Sada, Bergondo, Cambre, Culleredo, Arteixo, Carral, Cerceda, A Coruña e Oleiros. E vamos a ser a chave dos 9 concellos que falei.